Comecei a escribir cando era nena, continuei escribindo de adolescente, e creo que non parei de escribir porque tiven a sorte inmensa, infinita, de ter lectores desde moi nova. Desde esas, para min, escribir converteuse nun estilo de vida. Todas as decisións que fun tomando, laborais, personais, tiveron que ver coa literatura dun xeito ou doutro, e creo que xa non podería vivir sin escribir. Escribir é non só unha forma de vida, é unha forma de entender o mundo, de entender a posibilidade de ampliar este mundo e esta realidade, e, sobre todo, decatarme de que hai un espazo onde as cousas son posíveis, onde as ilusións tamén son normais, é un espazo onde non onde poder refuxiar os poucos espazos de liberdade que ás veces nos quedan as persoas neste mundo. A literatura é, por iso, para min, un espazo de liberdade infinita, e non podería vivir sin ela. E por iso, a partir de moi nova, decidín que podería renunciar a todo, pero a ter libros na casa e a seguir enchendo o meu tempo non libre en escribir, pois que sería a maior decisión da miña vida, e nesas estou.